Foi o propio Departamento de Servizos Sociais o que suxeriu esta modificación na Ordenanza de Inclusión Social ao detectar o incremento de necesidades de moitos usuarios a raíz da pandemia. En concreto, a través dunha disposición transitoria para permitir ampliar tanto o que son as prestaciones como o plazo ou o tempo no que se poden estar prestando, sobre todo para adecualo a estas novas necesidades do COVID, a estas novas necesidades que se están plantexando en moitas familias. Por lo tanto, para un momento excepcional, pois unha medida excepcional de ampliación tanto de prestacións como de plazos. Por outra banda, o alcalde informou de que, de cara á previsible entrada en fase 2, a policía intensificará a vixilancia nos accesos ás praias e nas pasarelas peonís, nas que nos últimos días desapareceron algúns dos cartéis que impedían o tránsito en bicicleta. A policía local, nun momento en que é moi difícil facer cumplir as normas que pide a máxima responsabilidade por parte da xente, vaise a centrar no que son os accesos a playas, no que son esas pasarelas donde pois algunhas persoas se dedican a arrancar todos os días o que é pois os carteles que proíben o paso de ciclistas por eses lugares, e que iso obliga a que constantemente pois teñamos que controlar os múltiples quilómetros que temos tanto de pasarelas como de playas. Dende o Concello están tamén a ultimar os detalles para a reapertura dos museos municipais cos protocolos e medidas de seguridade, así como da aula CEMIT con reducción de aforo.